José Flores xa é o novo xerente da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Esta mañá o Servizo Galego de Saúde comunicaba a súa designación, que confirmaba o presidente da Xunta tralo Consello. Sempre que se intenta cobrir un posto, se intenta acertar coas persoas. Pode haber moitos candidatos bons, pero, sen ninguna dúbida, José Flores fixo, na miña opinión, que é unha opinión xeral, unha moi boa labor como xerente do Servizo Galego de Saúde, por lo tanto, coñece ben o tema. Todo indica que podría facer tamén un magnífico labor como xerente da área sanitaria de Pontevedra Salnés. Flores, que até agora ocupaba a xerencia do Sergas, chega para substituir a José Ramón Gómez. Despois de 5 anos no cargo, a súa xestión estaba a ser duramente criticada por profesionais, sindicatos, concellos e usuarios. Deixou o cargo a petición propia José Ramón Gómez, a quen máis lle agradezo máis de 5 anos de intensísimo servicio e dedicación nese posto. É triste despedir a un xestor que foi para min tamén unha referencia nos primeiros momentos da miña carreira profesional, como é José Ramón, que ten unha labor demostrada, exquisita, deses casi 6 anos de unha xestión formidable nesta área sanitaria, que deixa unha área sanitaria en Pontevedra e Salnés con os dos mellores números da sanidade galega, con, evidentemente, un proxecto iniciado, ambicioso, dese gran Montecelo. José Flores, licenciado en Medicina pola Universidade de Santiago de Compostela, formouse como médico interno nesta área sanitaria. Tamén traballou nas urxencias de Montecelo e o Salnés, e como xefe da base medicalizada do 061, onde mantén a súa praza base. Agora regresa a Pontevedra e o Salnés nun momento complicado, con importantes problemas en atención primaria, PACs e urxencias hospitalarias. Unha ledicia volver outra vez a esta miña casa profesional para contar con que todo o mundo participe e aporte dentro dos grandísimos profesionais, tanto sanitarios como non sanitarios, que forman esta gran familia da sanidade galega pontevedresa. Agora José Flores nomeará o seu propio equipo directivo. Esta mañá xa presentou a súa dimisión a directora asistencial da área, Sonia Fernández Arrutí. Ademais, o Consello da Xunta xa designou a nova xerente do Sergas. Será Estrella López Pardo.